máis procurado pelo pasaxeiro brasileiro e que temos já pronto para vocês. Vamos falar da Jordania. E para falar da Jordania, vamos a basear o noso treinamento do día de hoxe en un dos nosos tours máis vendidos nesta área do mundo, neste país. Vamos a falar do noso tour Fantasía da Jordania. Realmente un tour maravilloso que percorre os principais puntos turísticos da Jordania e que achamos pode ser moito interesante porque tamén é un destino non tan coñecido e que pode gerar dúbidas. É por iso que gostamos de facer estes treinamentos para aprofundar en produtos non tan clásicos, como pode ser este tour pela Jordania. Antes de comenzar, unha frase linda da raíña Nor da Jordania: nunca debemos esquecer que somos todos guardiões temporarios dos tesouros do planeta. Sen dúbida, e así somos todos nós que debemos cuidar, debemos estar cientes de que depende a supervivencia de todos os tesouros que temos no planeta Terra, depende de todos nós. Então, frase fantástica para comenzar o noso treinamento da raíña Nor da Jordania. Bueno, informacións importantes, falando do destino, para sempre informar ao pasaxeiro na hora que faça a reserva para ir viajar para a Jordania. Como saben, sempre con Asurland, informacións veraces, completas, sinceras. Jordania faz frontera con o norte con a Siria, con o leste con Irak e Arabia Saudita, pelo sul tamén con Arabia Saudita en parte e o Mar Vermello, e oeste con Israel e Cisjordania. Están vendo que é unha área, esta de Oriente Medio, e facen fronteira con Siria, Arabia Saudita, Irak e Israel, en fin, unha área do mundo moito tumultuada, que sempre con moito conflito, e depois vamos a ver que papel joga a Jordania nesta área do mundo, que é un papel moito neutral e que, sen dúbida, favorece moito ao desenvolvimento do Medio Oriente. É importante estas indicacións que estamos vendo aquí. Las formalidades de visto, se precisa un visto para ingresar na Jordania, poden ser feitas na chegada. Temos algunhas nacionalidades restritas, Brasil non é unha delas, pode, sen problema, facer o visto na entrada da Jordania. E temos tamén un fato curioso, que se você ven de Jerusalén ou de Tel Aviv, quere dizer de cidades israelenses, e entra pelo ponte Allenby, ou tamén se entra por terra, é de Eilat entrando a través de Áraba. O transporte, o que quere dizer que o transporte da parte israelense a parte jordana non pode pasar, non poden misturarse israelenses con jordanos. Isto é importante. Israel é un país judaico, Jordania é un país musulmano, e eles non poden. Depois vamos ver como se face cando se combina os roteiros da Israel con a Jordania. Depois vamos ver, fiquen atentos ao treinamento. Aquí temos o noso tour Fantasía de Jordania. E o importante é o que falábamos antes. O visto pode ser feito na chegada, é gratuito para estadías maiores de 24 a 48 horas. Temos que informar ao pasaxeiro que na chegada na Jordania vai ter que facer algunhas verificacións de seguranza pela policía jordaniana. Então, isto é importante. E o que falábamos, se você ven de Israel e entra pelo Jerusalén ou pelo Tel Aviv, pelo ponte, el ponte chamado ponte Allenby, você ten que pasar a fronteira de Áraba. Quere dizer que o motorista do lado israelense va a deixar no lado israelense e aí van a facer os procedimentos de inmigración. E cando facen os procedimentos vai ser pegado pelo motorista na Jordania, já no lado jordaniano. Ninguén pode interferir nese proceso de inmigración entre os dois países, só o propio pasaxeiro. Pero é importante se van a combinar, porque é unha combinación moito habitual, Jordania con Israel, en ningún momento o transferista israelense vai poder pasar para o outro lado e viceversa con o jordaniano. É importante que sempre informen ao pasaxeiro, é importante, para que fiquen tranquilos e que non ten problema ningún se pase tudo aí na propia ponte. Bueno, aquí temos o tour, Fantasías da Jordania. Moito legal, xa os 7 días, un valor ben en conta, a partir de $1.095, e vamos a facer un percurso fantástico, comenzando en Amán, Ayun, Geras, Petra, Monte Nebo, vamos visitar Wadi Rum, os principais puntos turísticos da Jordania, realmente. Aquí
ten toda a programação nas diferentes categorías de hotel e todos os valores do roteiro pela Jordania. Hoxe vamos falar deste, Fantasía da Jordania. 7 días pelo apaixonante país. Bueno, algunhas curiosidades. Jordania é o nome oficial realmente do país é Reino Hasemite da Jordania. No final da Primeira Guerra Mundial, aí tivemos unha separación da França e do Reino Unido, porque Jordania pertencía ao Reino Unido. E unha vez que separa, ya finaliza a colonización francesa e inglesa, aí nace o Reino da Jordania, que en aquela época, antes da colonización, se chamaba de Transjordania. Então, hoje em dia se chama Reino Hasemite da Jordania, simplificamos con Jordania. Jordania é un país, mesmo que está no Oriente Medio, non ten petróleo, non ten riqueza de petróleo, non ten escavações de petróleo. Então, depende moito da economía, sobre todo do turismo, depende moito dos turistas que viajan para Jordania. Mesmo que hoxe en día non ten petróleo, é un fato engraçado que eles tiñan petróleo. Jordania, incluso, cedeu unha parte do territorio no deserto para a Arabia Saudita para facilitar o acceso do Mar Vermello. Un tempo depois, cando ya ese terreno que daba ao mar pertencía a Arabia Saudita, descubriron que había petróleo nesas terras. Entón, aí ficaron con cara de pau, porque eles dieron este territorio a Arabia Saudita e tiña petróleo. E hoxe en día Jordania non ten petróleo. Isto é engraçado. O que falábamos antes, Jordania é un país que está localizado nunha área conflictiva do mundo. Mas Jordania é un país conciliador diante dos conflitos de Oriente Medio. Sempre mantén unha postura conciliatoria, non entra en briga con ninguén, está na frontera con Irak, Siria, Israel, Arabia Saudita, e é o único país musulmano que fixeran as paces con Israel. Isto é importante. En 1994, sob o reinado de Hussein, que era o pai do actual rei da Jordania, asignaron un tratado de paz israelense-jordaniano. Aí acabou con 46 anos de estado oficial de guerra, mesmo que nos últimos anos estivera moito parado, asignaron fin da guerra civil e fixeron as paces con Israel. Tamén durante a guerra civil da Siria, que tiveron moitos refugiados saindo do país, moitos foran até Jordania. De fato, hoxe en día prácticamente ten morando na Jordania prácticamente 1,5 millón de sirios que fugiron da guerra en seu país. É un país conciliador, realmente moito pacificador. Prácticamente un tercio da população jordaniana son refugiados de outros países. O que son os jordanianos originais son os chamados de beduínos. Os beduínos que estábamos vendo no vídeo pelo deserto son dificilmente distinguíveis dos palestinos, é a mesma raza, mas o autóctono, a raza originaria da Jordania son os beduínos, isto é importante, os beduínos. Unha das principais atraccións, Wadi Rum, que vamos a ver en noso paseio. Wadi Rum é unha joia. Wadi Rum significa vale alto, son máis de 100 kilómetros de arella vermella que impede a erosão das altas formações de calcario e granito que surgen, que facen unhas formas moito difíciles de descrever. Neste deserto, é un deserto, el deserto que estábamos vendo antes nos 4x4, depois vamos a visitar tamén, ocorreu a rebelión árabe contra os otomanos, que finalizou con a criação de un Estado árabe unificado chamado Alepo en 1918. En Wadi Rum filmados moitos filmes, por exemplo, Lores de Arabia, famosísimo filme clásico, Lores de Arabia, foi filmado aquí, no deserto de Wadi Rum. Entón, están vendo un país con moitos fatos interesantes, Jordania, así só comenzar. E gastronomía, tamén moito boa gastronomía, por exemplo, el baba ganoush, aquí estamos vendo, é un aperitivo, servido antes dos pratos principais, é unha especie de hummus de berinjela, ten allo, ten aceite, ten sementes de gergelim, ten suco de limão e ten perexil. É moito saboroso. El baba ganoush, eles experimentan antes do prato principal. Temos el tabulé.
tabulé, un prato internacionalmente conocido hoy en día, una salada muy refrescante, feita con granos de trigo, con hortelã, con salsiña, con cebolinha, suco de limão, con sal, pimenta y también un poquillo de tomate. Una ensalada muy refrescante, muy saludable, muy sabrosa. Tenemos también el macluba. Macluba es conocido, es importante porque es el prato principal. Es el prato principal de la cocina jordaniana. Muy difundido en todo Oriente Medio. Muchas personas llaman incluso de muy típico, sobre todo, almorzar na sexta-feira, porque a sexta-feira é o día de descanso da religión islámica. É muito tradicional, está cocido para aproveitar os restos da carne do resto da semana. E sempre se mostra o sinal de respeito a convidados. Então, se convidan vocês numa casa jordaniana, é possível que conviden a macluba. Macluba, prato muy tradicional en Oriente Medio. En fin, están viendo una gastronomía también muy interesante, sabrosa, saludable, como toda la gastronomía de los países de Oriente Medio, países árabes. Bueno, para las curiosidades, para la gastronomía, vamos a comenzar con nuestro tour. Vamos a comenzar con nuestro tour Fantasía de Jordania, con un primer día, lógicamente. Llegaremos en Amán y tenemos nuestro traslado y acomodación no hotel. O lugar onde comenzamos noso tour é Amán, capital do país, cidade máis importante, moito interesante a cidade, ten ruínas romanas, e na mesma vez é unha cidade clásica e tamén moderna, porque hoxe en día ya vamos a encontrar arañaseus con escritorios, vamos a encontrar edificios modernos, combinado con rúas estreitas moito antigas, por exemplo, a parte dos souks da cidade, esa mistura moderna e clásica é moito interesante. É unha cidade grande, unha cidade de uns 4 millóns de habitantes. E, lógicamente, é unha cidade de grande interés turístico. Oferece moito. Temos a Cidadela, temos a antiga Acrópole grega, temos o Teatro Romano, temos a mesquita do rei Abdullah, que é esa que estamos vendo aquí. É unha mesquita, como están vendo, de estilo moderno, mais de unha beleza deslumbrante. Realmente é moito legal esta mesquita del rei Abdullah. Están vendo moita mistura de moitas civilizacións a que vamos ver en Jordania. Noso itinerario, o que temos aquí, Fantasía da Jordania, da Surland, fais un paseo panorámico de Amán, mas se os clientes queren ficar algunhas noites a máis, daremos dicas para visitar algúns lugares, porque moitas persoas queren ficar máis tempo en Amán, entón incluen unha noite pre ou post. Bueno, llegamos en Amán e ya no día 2 comenzamos con nosas visitas. Vamos a ter esta etapa Amán, Ayun, Geras, Amán. Vamos a facer un bate-volta para visitar non só Amán, sino tamén Ayun e Geras e voltaremos en Amán. Vamos, en primeiro lugar, a sair para o norte. Vamos a sair para o norte do país e chegaremos en Ayun, que será a nosa primeira parada, unha pequena cidade que se destaca sobre todo pelo castelo que estamos vendo, construído no século XII, cuya principal tarefa era proteger a región contra os ataques dos cruzados, proteger as comunicacións entre Jordania e Siria, contener o avanzo do reino de Jerusalén e proteger incluso as minas de ferro que ten na región. Este castelo de Ayun é resultado, podemos falar, de unha serie de adições arquitectónicas de acordo con a época. As diferentes épocas foron añadiendo novas partes ao castelo e tamén sufreu 2 terremotos, que aí se deteriorou e por iso ainda está en reconstrución. Está permanentemente en reconstrución, mas se pode visitar. Entón, nosotros vamos a visitar nesta cidade de Ayun. Depois chegaremos en... aquí estamos vendo, esta é o castelo do exterior e o castelo, a parte interior do castelo. Podemos facer a visita interior. E chegaremos en Geras. Aquí estamos vendo Geras, unha das joias arquitectónicas de Oriente Medio. É unha antiga cidade de Decápolis, e ten unhas ruínas romanas moito importantes e ben preservadas de máis de 6.500 anos de idade. Claro, realmente moita historia, moita mistura do mundo greco-romano con
todo o Mediterráneo, as antigas tradições do mundo árabe, e ese un fato interesante que a cidade ficou de Gerás, ficou escondida sob a areia por séculos. As escavações desta área de Gerás só começaron por volta de 1950. Então, realmente ficou oculta até prácticamente o século pasado. E descubriron, aí nos anos 50, esta joia de antigo planejamento urbano e, hoje en día, un impresionante destino no noroeste jordaniano. O que vemos aí no slide é o Arco de Adriano, unha das construccións máis importantes da cidade, construído no 129 depois de Cristo, da nosa era, é un arco de triunfo de uns 13 metros de altura, formado por estes 3 arcos, estamos vendo, o maior do centro e os dois dos laterais, e decorados, bueno, esta era como, podemos imaginar que era a entrada, a principal entrada da cidade, é decorado con motivos florais. Aquí estamos vendo esos motivos florais, que non era un elemento moito característico nesta época, nos elementos arquitectónicos, então é un fato interesante. En Gerás temos moitas ruínas, temos tamén, por exemplo, que estamos vendo aquí, a Praza Oval, Praza Romana, totalmente pavimentada, centro nervoso da antiga cidade de Gerás. E temos tamén el Cardo Máximo. Cardo Máximo, se accesamos pelo Portao Sul, onde tamén vamos a encontrar estas decoracións florales, llegamos ao Cardo Máximo. Era a principal estrada que cruzaba a cidade de norte a sul. Tiñamos 800 metros e estamos vendo aquí en todos estos gestos de predios públicos, de predios templos, de loyas, e realmente é moito interesante esta Cardo Máximo, que tamén é chamado de Rúa das Columnas. Non falta falar por qué, porque temos todo lleno de columnas e aínda conserva o pavimento original. Incluso si fixamos si damos unha ollada detenidamente, poderemos ver as godas das antigas carruaxes que pasaban por aquí, pelo Cardo Máximo. Muito interesante. En Gerás tamén vamos a visitar a Columnata. Aquí estamos vendo moito similar á imagen anterior. Columnata porque a cidade de Gerás, realmente, cando foi descoberta, tiña moitas columnas. E por iso que eles llaman da cidade das 1001 columnas. Ya estamos vendo por qué, ¿no? Porque realmente moitos restos destas columnas. E aquí temos tamén el templo de Afrodita. Na realidade, chamado Templo de Artemis, que era a padroira da cidade, pois acredítase que o templo foi construído durante a era helenística, lógicamente era grega, e máis tarde adoptado pelos propios gregos. Temos evidencias de que o templo é o máis antigo dedicado a deusa Artemis. Algumas persoas falan que está en Éfeso, mas temos que a briga entre as dúas, entre a de Gerás e da Éfeso. Mas realmente un templo moito antigo dedicado a Artemis. E temos tamén el Teatro Romano, moito interesante, que veíamos aí nas imagens do comezo do vídeo do comezo da Jordania. Teatro Romano que tiña capacidade, que ten capacidade para 3.000 persoas, todo o palco foi reconstruído, porque ainda hoxe temos representações, e es deses lugares que você ainda pode ver letras gregas que están aí preservadas. Hoy en día, el teatro é ocasionalmente utilizado para shows ao ar libre, pero unha excelente acústica que proporcionaba a propia ingeniería da época. Es un espacio que tiene unha malla moito especial e, lógicamente, asistir a unha presentación aquí debe ser impresionante, ¿no? No Teatro Romano de Gerás. Bueno, como falábamos antes, neste primeiro día voltaríamos para Amá. Saímos de mañá cediño, a Jul, Gerás, voltamos para Amá. E en Amá, o que podemos facer, por exemplo, é visitar a Cidadela de Amá, que é formada pelos restos do asentamento original. Neste primeiro día, cando voltamos, temos o jantar incluído. E esta cidadela formou a cidade actual a través de cual inúmeras civilizacións pasaran e o que falábamos antes. En Amá podemos encontrar templos romanos,
palacios soñadas, iglesias bizantinas, torre de Villa Ayubit, en fin, muchas civilizaciones que habitaron en la época este lugar, esta famosa hoy en día muy turística capital de Jordania. Sin duda, muy recomendable para visitar. Como falábamos neste bate-volta, o primeiro día ya estamos en Amá, e ya no día seguinte, día 3, continuamos. Aquí ya sí saímos de Amá para facer esta etapa maravillosa, Amá, Madaba, Montenevo, Petra. Aquí está. Aquí lo que estamos viendo agora es el Teatro Romano. El Teatro Romano de Amá, que realmente es muy lindo tamén, que está excavado na propia roxa, aí no corazón da cidade. Estamos aí vendo que realmente merece moito a pena, porque nese día de mañá faremos o paseo panorámico da cidade de Amá. E visitaremos tamén a mezquita do rei Hussein bin Talal, que é a maior mezquita recentemente construída. Só ten 15 anos, mas ten capacidade para 5.500 persoas que poden estar na mesma vez na área de oración. É coñecida como a Mezquita Nacional da Jordania. E aquí vemos el Teatro Romano, que é do século II despois de Cristo, cando a cidade se chamaba Filadelfia. 6.000 persoas sentadas, ten capacidade realmente grande para esa época. E está aí embutida, como vemos, nos morros que atravesan a propia cidade. Moito interesante. En Amá tamén vamos ver, aquí estamos vendo a mezquita, que está, falei aquí o Teatro Romano, e aquí a Mezquita al-Hussein, unha mezquita moderna. Só 15 anos e capacidade na sala de oración para unhas 5.000 persoas. Moito interesante. E tamén vamos visitar, lógicamente, como non, a Rainbow Street. Rainbow Street de Amá, dedicada a esas compriñas, lembranzas, souvenirs, es a esencia da cidade. Es para facer compras, para comer, para ver o que é a vida tradicional da cidade de Amá, Rainbow Street. E tamén, unha vez já visitado, feita a panorámica de Amá, unha visita ben completa de toda a cidade, aí já saímos, pegamos a estrada a bordo do noso ónibus para ir até Madaba, o primeiro dos pontos que vamos visitar, os 4 lugares que vamos visitar neste terceiro día do Tour Fantasía da Jordania. Llegaremos en Madaba. Estamos já saindo para o sul da Jordania, uns 30 kilómetros pela estrada do Rei, que é unha estrada que ten máis de 5.000 anos, incluso os lugares pelos que vamos a transitar ten moita historia, e aí encontramos Madaba, chamada a cidade dos mosaicos. É moito interesante porque ten nesta área toda esa artesanía tradicional dos mosaicos. E o que vemos aquí no slide é a Igrexa Ortodoxa de São Jorge, que é moito famosa porque ten un mapa de Madaba e a representación cartográfica da antiga Jerusalén e da Terra Santa. Está dentro da igreja con mosaicos. Entón, realmente merece moito a pena visitar esta igreja ortodoxa de São Jorge. Aquí vemos o interior, aquí vemos algún dos mosaicos que temos. Sheila, sí, pode solicitar este treinamento para a súa operadora de turismo con a que você traballe, pode solicitar. E o vídeo fica grabado no canal de YouTube das Furlas. Aquí vemos os mosaicos que están no Parque Arqueológico de Madaba e do primeiro século antes de Cristo. Moito interesante. Tamén, aparte dos mosaicos, vamos a facer toda esta visita. De Madaba sairemos en dirección ao Monte Nebo. Aquí estamos vendo. Monte Nebo. Vamos a continuar até lá para facer e parar aquí no monte, do que vamos a ter unha vista panorámica do todo o Vale do Jordão e do Mar Morto. Aquí temos unha historia bíblica, do último capítulo do Deuteronomio. Conta como Moisés, negado a entrar na terra prometida, para a cual levou aos israelitas do Egipto,
viu a terra de Canaán do topo desta montaña antes de morrer. Por iso que é un lugar sagrado. En a Biblia, con o cañao alexandrino, libro de Macabé, é indicado no profeta Jeremías que escondeu a arca da alianza en unha caverna daquela montaña por mandato de Deus. Lugar exacto, non sabemos moito ben se é aquí en Monte Nebo, o lugar descrito na Biblia, por iso que é lugar sagrado, un lugar descrito na Biblia, Monte Nebo. E para algúns é o Monte Sinaí, para outros é a montaña Abarim, en fin, ao leste, este Monte Nebo está ao leste da foz do río Jordão, no Mar Morto, e desde a altura, a oeste da Jordania, en Jerusalén, aquí no fundo, está a cidade de Jerusalén, que pode ser vista nos días claros. Está realmente un lugar con moito conteúdo tamén espiritual, este Vale do Jordão e todo a área do Monte Nebo. Aquí vemos, por exemplo, esta columna de... aquí vemos toda a vista, no fundo está Jerusalén, e aquí temos esta columna con a serpente, moito clásica, é unha obra dun artista italiano, Giovanni Fantoni, e simboliza a serpente de Moisés abrazando a cruz de Jesús Cristo crucificado. Por iso que ten todo este significado espiritual. Aquí temos as vistas de todo o Vale do Jordão e do Mar Morto. Espectaculares vistas. Deixamos o Monte Nebo, no que pasaremos, e chegaremos, como ben estaba agora falando Clevia, a Petra. Lógicamente, lugar imprescindible se vamos para Jordania, lugar mágico, lugar interesantísimo, a cidade rosa, joia da Jordania, capital do antigo reino nabateu. Pero é importante tamén falar para o pasajeiro. Nos vamos a ir a procurar o tesouro de Petra, vamos a llegar a Petra. Mas para iso vamos a ter que camiñar entre 45 e unha hora pelas terras do deserto para conseguir chegar até o majestuoso tesoro. Isto é importante que expliquemos para o pasajeiro que ten que camiñar e que camiñamos no deserto. Entón, vamos a ter calor, lógicamente. Se pode ir ou camiñando ou cabalgando de caballo. Petra é considerada unha das 7 maravillas do mundo. Lógicamente, esta cidade de Petra é un gaño turístico moito importante para Jordania, que já falamos no começo, que unha das principais fontes de renda é o turismo. É un destino moito legal para persoas que gostan de observar a historia antiga, é un destino imperdível e inmesurable. Só pode ser accesado a través de unha pasaxe rochosa, e por iso que temos que ir caminando. É moito característico pelas construções esculpidas na propia rocha. Por iso que é moito interesante. Temos esculpidas, temos el Templo dos Leoes Alados, el Tesouro, e aquí tamén foron filmadas películas, filmes, como, por exemplo, el Indiana Jones e a Última Cruzada, foi aquí. Na foto, o que estamos vendo é o chamado Passagem Sikh. Passagem Sikh é a entrada que nos leva ao interior da cidade rosa que veremos no día seguinte. Llegaremos neste primeiro día. Neste día de chegada, día 3, facemos el jantar e acomodación en noso hotel. E no día 4, aí já comezamos, aí sí, vamos a ter un día completo dedicado á cidade de Petra, para visitar o tesouro da cidade, deste día 4. Aquí estamos vendo o tesouro. Un design inédito en Petra, excavado na rocha, como estamos vendo, por constructores helenísticos do Oriente Próximo. Eles misturaron seu estilo helenístico con o propio estilo nabateo, pero están vendo que é impresionante, está excavado, a construção na propia rocha. Eso é impresionante se visitamos a Jordania. Eles llaman de tesouro, mas non é que seja realmente un tesouro, pode ser un templo ou unha tumba real. Que acontece? Que hoxe en día non podemos saber a ciencia certa porque os beduínos saquearon durante séculos e cando ya se descubrió todo este lugar, non se sabían con moita certeza cual era realmente seu uso. Os beduínos, naquela época, acreditaban que os piratas tiñan escondido un importante tesouro faraónico aquí no Tolos. Ten unha cúpula gigante en forma de urna no mirante central no
segundo nivel, e por iso eles pensaban iso. Incluso, de aquela época, os disparos dos beduínos contra a propia parede poden ser aínda vistos. Outra historia fala que foron os otomanos que atiraran na urna acreditando que os beduínos tiñan escondido nela o fruto de seus saqueos. En fin, moito tumultuado, non sabemos a sensa certa como era o tesouro, cual era realmente a súa función, mas sí que hoxe en día temos un lugar histórico con moito interés. Aquí temos, por exemplo, as tumbas coloridas. Acima do centro de Petra estaban estas majestuosas tumbas reais, que é unha fileira de grandes mausoleus con fachadas monumentais esculpidas en costa do macizo chamado de Rochas Jabal al-Qubutra. Temos a tumba da seda, que é moito legal, sobre todo con os cores iridescentes, na fachada erodida, se facen uns colores moito originais. Aquí temos tamén, aquí estamos vendo as tumbas coloridas, llaman de coloridas por iso, cando pega o sol, va mudando de cor a cada vez. As tumbas reais, aquí estamos vendo, as tumbas reais con esa fachada, e aquí o que falábamos no começo, ¿no? Cando llegamos en Petra, todo esculpido na propia rocha. E aquí temos el mosteiro, el mosteiro, que es llamado de Mosteiro Ad-Deir, es un nome que deron os beduínos para as cruces que están escritas na parede na época bizantina. Ten unha fachada de 47 metros de largura e 48 de altura. O mesmo, esculpido directamente na rocha no ano 48, no século I depois de Cristo. A largura 48 por 47, realmente moito interesante, excavado na propia rocha. Impresionante, impresionante. E ya para finalizar nosa visita en Petra, que temos este día completo na cidade, ofrecemos unha opcional moito interesante que se chama Petra by Night. Petra by Night é unha experiencia única que convida a você sentir como era a antiga Petra. É unha excursao con todo iluminado por unha fileira de velas no cada lado da estrada, lógicamente para protegelas do vento, e dispostas en sacos de papel usado como lustres. Aquí, entón, no desfiladeiro do SIC, que estábamos vendo antes, temos unha estrada de acceso ao templo para o tesouro, que já temos visto, e isto se fase a noite. É moito impresionante esa camiñada con o desfiladeiro, con esas velas, ese encanto a noite. Realmente é unha visao espectacular, tirar o fólego, pero pelo hipnotismo da propia noite. Eles facen un show de música, de flauta, temos un pastor beduíno que anima con o día local e que conta toda a historia nativa, e tamén degustaremos un xa beduíno. É unha experiencia única, con unha atmósfera incrível, con esa iluminação natural, con esos sound no propio vento, nas propias roxas. Realmente un paseo que temos que facer, ¿no? Entón, sempre recomendamos facer este paseo de Petra by Night. Lógicamente, dependemos aí das condicións climáticas tamén, isto é importante. Se temos condicións climáticas adversas, non se pode facer o paseo, que normalmente ten lugar entre as 8 horas da noite. Entre 8 e 10 horas da noite é cando facemos este tour de Petra by Night. É maravilloso, realmente espectacular. Bueno, no día 5, aí ya vamos deixar Petra, ya fixemos todo o tour completo en Petra, día 4, e no día 5 vamos a continuar noso roteiro para facer a Elibeira e Wadi Rum. Tamén outro ponto, como vimos no começo, un ponto importante de visita en Jordania. Vamos a facer a primeira parada a camiño de Wadi Rum en Albeida, chamada de Pequena Petra. Visitaremos esta cidade, é un local nabateu, tamén con edificios esculpidos nas paredes dos canyons, lógicamente chamada Pequena Petra, porque é moito menor que Petra, e temos restos de pinturas figurativas de nabateus. Mesmo sendo máis pequena, menor, un patrimonio mundial da UNESCO tamén. Está moito interesante visitar a Albeida. Estamos vendo a mesma filosofía de esculpir na propia rocha. Deixamos a Albeida e chegamos no deserto. Chegamos a Wadi Rum, aquí estamos vendo, tamén coñecido o deserto de Wadi Rum como Vale da Lúa.
realmente o máis clásico, o máis famoso, o que temos que facer aquí en Wadi Rum é o noso paseio de 4x4 a través do deserto, pero este paisaxe lunar. Aquí temos filmados moitos filmes tamén, Aladdin, por exemplo. Aladdin, o filme de Disney, original, foi inspirado neste deserto. E o Aladdin, estrelado pelo Will Smith, hace poucos anos, tamén ten cenas filmadas aquí. Tamén ten cenas de Star Wars, de Marte, a película, o filme de Matt Damon, A noite máis escura, Prometeu, incluso os Transformers, tamén partes foron filmadas aquí. Ou tamén o filme da Indiana Jones e a Última Cruzada, que tamén falábamos antes, ou até o Retorno da Múmia. Moitos filmes foron aquí, tiveron como escenario este deserto de Wadi Rum. Rum, que significa elevado en aramaico, deserto elevado. É tamén patrimonio mundial pela UNESCO, e o que vamos facer é noso paseio de jipe, unhas 2 horas en 4x4, conducido pelos beduínos. Estamos vendo este tipo de vehículos que veíamos tamén no vídeo a través do deserto. Temos algunhas imaxes espectaculares, el deserto de Wadi Rum, e realmente coñecer este deserto a través do noso 4x4, do noso jeep, é moito, moito legal. Espectacular, realmente espectacular. E no propio deserto, así que finalizamos o paseio de jeep, de 4x4, temos acomodación. E aquí temos sempre 2 opções para ficar aquí no deserto. É un lugar interesantísimo para pernoitar, porque non ten polución sonora, non ten polución lumínica, e vamos a poder observar o seu revestido de estrelas. É por iso que vamos a pernoitar aquí no deserto. E temos 2 opções. Acomodación en tendas estándar, que xa os que estamos vendo, tendas típicas beduínas, e temos unha segunda acomodación espectacular, que xa as tendas cápsulas. Estamos vendo moito máis panorámicas, vamos poder pernotar olhando nas estrelas no deserto. Temos as 2 opções que poden consultar no noso PDF do tour, no noso site surlanch.com. Realmente espectacular, tanto o paseio de 4x4 cuanto a pernoite no deserto. Impresionante. E aquí pernoitaremos neste día 5, e no día 6 deixaremos o deserto e vamos para o Mar Morto. Tamén lugar impresionante, aí depois do café da mañá no deserto, saímos para o Mar Morto e vamos a ter a oportunidade de tomar baño de lama e vamos a ter día completo aí no Mar Morto para tomar baño, sí, todas ten. Tempo libre para tomar baño de lama, aquí estamos vendo, lama moito clásico no Mar Morto, e vamos a ter noso jantar incluído aquí nesta área do Mar Morto. Vamos a ter todo o día 6 aí no Mar Morto, e ya no día 7 fin dos servizos, traslado, transfer out e fin dos nosos servizos. Realmente espectacular este tour pela Jordania, que inclui traslados de llegada e de saída, con asistencia, lógicamente, con nosos transferistas, as visitas e ingresos que indicamos e que ya temos falado agora, media pensado, excepto na primeira noite, as máis noites vamos a ter sempre media pensado, os cabalos en Petra, que ya temos falado, guía de lingua española durante todo o percurso e o seguro de viaxe. Está realmente un destino moito interesante, un destino que merece moito a pena coñecer a través da nosa programación regular en Jordania. Ya saben, con Asurland, 39 anos de experiencia no mercado, sempre todo o que colocamos en nosos cadernos, con informacións verdadeiras e completas, en fin, todas as características do noso produto que vocês ya saben. Estamos en Facebook, estamos en Instagram, esta grabazao fica, como sempre, no canal de YouTube, e ya saben, Fantasía da Jordania, vamos para Oriente Medio, vamos para Jordania, con quen? Con Asurland. Por qué? Porque temos 100% tranquilidade. E